E se falamos de balonmán, imos ver se averiguamos que tal lles foi aos equipos cadete e xuvenil do balonmán Culleredo, que foron o único representante galego e español en o Eurofest, a edición número 31 dun certame que reúne a preto de 200 equipos de categorías inferiores de balonmán de toda Europa. E fíxense, o único representante galego e español é o balonmán Culleredo. Eso di algo do traballo que está a facer este clube dende hai anos, ou quizáis a referencia de canteira do balonmán en Galicia. Un que sabe moito de todo este traballo é Alexejo, coordinador das categorías inferiores do clube, que creo que non puido ir, seguro que tiña ganas de ir, pero bueno, as ocupacións yo impediron. Que tal, Alex? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estamos? Non puidemos ir, pero bueno, moi pendente, non? Sí, eu non fun, pero foron outros adestradores do clube. Ali fomos un equipo xuvenil femenino, un equipo xuvenil masculino e dous cadetes femeninos e un cadete masculino. A edición número 31 do Eurofest, un dos torneos máis prestixiosos de Europa, onde se fai concretamente na localidade de Koper. Bueno, xa levamos uns cantos anos indo ali, incluso fai tempo o clube xa levaba algún equipo a esa zona. Hai unha boa relación con os organizadores do torneo. Bueno, pues este ano pues nos animamos a ir un ano máis, do 4 a 8 de julio. Para vos, imagino, como responsables, non, das categorías inferiores, pois é un orgullo e ademais imagino que tamén os dá funcionalmente pois un test, non, para que os rapaces vivan unha experiencia tamén, lóxicamente, pois se foguen, pero para eles e elas ten que ser un acontecemento. Sí, hai varios componentes neste torneo. Está o componente social, evidentemente, onde os nenos disfrutan dunha excursión, digamos, de fin de tempada, non? Onde non sei cantos nenos foron, hai un dente 32 nenos, 40 nenos e nenas foron ali. Unha experiencia moi boa para eles, tanto a nivel social como deportiva. Ali, pois, está xogando, por exemplo, partidos pola mañán e pola tarde, está xogando partidos en pistas ao aire libre, onde fai bo tempo, entonces ti podes xogar neste tipo de pistas ao aire libre, onde é un espectáculo. Tamén tes os pabellóns, e bueno, pues, se chove, pues terás que xogar tamén na pista ao aire libre con un pouco de molladura, pero bueno, eso ao final son experiencias que son moi bonitas de disfrutar, e a maiores de non só torneo deportivo, senón a viaxe social que facemos, non? Hai xa no viaxe de ida, fanse diferentes paradas, paran en Barcelona, paran en Milán, ali fan, bueno, neses dous sitios fan un poquinho, sobre todo en Milán, non, que é máis atípico visitalo, pois fan unha pequena excursión por monumentos culturais moi importantes da cidade, e logo incluso a volta, pois paran en Venecia, non, unha cidade esplendorosa, unha cidade para coñecer, para disfrutar, e bueno, pois teñen a parte deportiva, teñen a parte cultural, teñen a parte social, onde eses nenos e nenas siguen a coñecerse, siguen a encontrar novas amizades, buscar disfrutar de novas experiencias. A verdade que é unha viaxe moi longa, de feito saíron o día 2, van en bus, o día 2 saíron, e agora xa están de volta, volverán este venres, volverán. Así que nada, os recibiremos aquí cos brazos abertos, 2 semaniñas de descanso e prácticamente xa volta aos entrenamentos. Home, hoxe co tema dos móviles e dos correos electrónicos, que máis e que menos ten unha tablet ou leva un ordenador, seguro que falan coas familias, pero ao mellor non sei se algún papá, algunha mamá os ia preguntando, sabedes algo, como están? Sí, a ver, está claro que hoxe en día pues, todos teñen o teléfono móvil, sempre todos os días falan con eles. Nós temos normalmente unhas certas normas, sobre todo con os máis pequenos, infantís e cadetes, os xuvenis xa son un pouquinho máis independentes, pero normalmente o que facemos é restringir o teléfono móvil completamente, e só se o damos en horarios estipulados, non? Pois pola noite podemos deixar o teléfono móvil durante 1 hora, onde poden falar cos
cos seus familiares, amigos, ou evidentemente poderán xogar algún xogo entre eles que sempre xogan entre eles, non tamén. Pero o móvil nos nas excursións sempre lo temos bastante restringido. Os juvenis igual non, xa algún é maior de edad incluso, ou xa son un poquito máis independentes, bueno, con un poquinho de control, pois, o poden ter moito máis tempo, pero os demais xa non. E logo, bueno, pois as redes sociais foron emitindo tamén os resultados dos encontros, emitindo tamén bastantes publicacións con fotos, as fotos son espectaculares, además foi Roberto Loxo, que é un dos fotógrafos do clube, bueno, pois as fotos son a evidencia, non? Son unhas bonitas fotos que os nenos e os pais poden desfrutar desde as súas casas tamén. Bueno, evidentemente a experiencia, aparte de todo, está a competición, independentemente do resultado, aí sí que conta un pouco o dito de o importante de participar, non? Pero, digo, agora é un punto e aparte, e logo a partir de aí, que? Porque estades agora, supoño que fora de competicións, pero preparando a pretempada, estáis con varios campus de verán, o clube non para. Non paramos, hai que seguir traballando, hai que darlle opcións a estes nenos e estas nenas que sempre piden algo. Fai 2 semanas fixemos o campus do Ría do Burgo, onde tivemos uns 30 rapaces e rapazas de edades entre os 5 e 8 anos, e foi un auténtico éxito a nivel deportivo. Agora, bueno, temos un campamento multideportivo no Colexio de Tarrío ata finais de agosto, perdón, e logo xa o 5 de agosto realmente xa comezamos a pretemporada, non? Xa a competición inicia moi prontiño, hai unha fase previa para ir de cara aos playoffs de ascenso a Liga Ouro ou Liga Plata. Entón, esa fase previa para algúns equipos xa empeza o 15 de agosto. Entón, nada, temos aí un espacio moi curto de 10, 12 días, 13, para poder iniciar a preparación, poder xa empezar a competición nesa fase previa, para poder logo pois intentar chegar o mellor posible a eses playoffs que darían acceso a unha Liga Ouro ou unha Liga Plata. Así que nada, aquí non paramos, hai actividades para todos os nenos e as nenas, incluso antes de empezar o campus hubo balonmán herba. Bueno, a verdad que non paramos. Aquí estamos para dar servicio a todos os nenos e as nenas do balonmán Culleredo e sobre todo do Concello de Culleredo tamén. Alex, no campamento de verán que dura até agosto, aínda hai algunha plaza de última hora que se poda ocupar, se poden informar ou non? Ou está todo xa ocupado? Sí, non, temos plazas abertas aínda, hai moitos nenos, hoxe fíxate que o calor que fixo, pois fixemos unha festa de auga, con espuma, xogos con globos de auga, bueno, pistolas de auga, fixemos aquí unha boa festa de auga aquí no Colexio de Tarrío, e aínda pois hai máis plazas abertas, onde podense informar en xogaiaprende.com, ou poden mandar un mail a xogaiaprende@gmail.com, onde aí poderán mandar calquer mail e poderse apuntar a este campamento multideportivo aquí no Colexio de Tarrío, que, como xa che dixen, pois finalizará, non sei se finalizará incluso o 4 de setembro. Así que nada, aquí estamos todo o verán, de 9:30 a 2:30, nada, aquí disfrutando do verán con estes nenos. Por certo, tendes tamén xente en ese, bueno, non sei como definilo, xe campamento de balonmán praia en Sabón con o Arteixo Balonmán, non? Esa colaboración co Arteixo, temos ali uns días de balonmán praia, semana, luns, mércores e xoves, creo. Toda a información a TV está tamén nas redes sociais. E, bueno, pois temos aí un pequeño tamén campus, onde os nenos aprenden a xogar o balonmán praia, empezan a coñecer outro deporte diferente, e outros que xa o coñecen, pois teñen a parte de tecnificación e perfeccionamento do balonmán praia. Nada, outra disciplina alternativa, outro deporte alternativo que poden ir probando os nenos, e sobre todo, se xa están na praia, pois por que non acercarse ata ali aos campos de balonmán praia e poder disfrutar
deste deporte que seguro que a algún que non o coñece halle de gustar. Pois seguro que sí. Pois Alex Eijo, coordinador a base do Balonmán Culleredo, vaya traballo que non paran no verán no Club Culleredense. Bueno, noraboa por esa participación en ese evento, o Eurofest en Eslovenia, e estamos xa pendentes de, bueno, que nos conten os rapaces, o galla que veñan, seguro que van a vir contentas e contentos. Grazas, un saúdo. Moitas gracias a vos, como sempre, un abrazo. Chao.